Na desta semana foron unhas visitas diferentes, divertidas, visitas que se converten en únicas, e onde Kiko Novoa levou o terreo do xornalismo á arte do museo. Procurei buscar o paralelismo entre o que é o programa de radio, Galicia por diante, a Radio Galega, os medios de comunicación radiofónicos e a arte, que de algún xeito, tanto a arte como os medios de comunicación, os comunicadores, pretendemos tamén contar as cousas desde un punto de vista moi persoal, as cousas ao mundo do que pasa. Entón, o que procuraba é precisamente esas pezas que igual non son as máis destacadas porque este museo é magnífico, sino que a min me reflectían algo para poder contar a xente. Eso foi o que procurei. Pola súa banda, María Ladó tivo moi presente na súa visita á literatura. Sí, porque pensei que eu realmente que non son unha persona moi entendida en arte, son unha persona con unha cultura artística moi básica, sei o que estudiei no instituto e pouco máis, e poucas cousas que fun eu aprendendo ao longo da miña vida. Pensei que eu non podía aportar moito a ese nivel, o que podía era intentar facer conexións con cadros que me resultasen interesantes ou con obras que me resultasen interesantes, facer conexións con algo que eu controlo que é a literatura. Entón recomendei libros que eu lín e que por algunha razón me gustaron. O público asistente coincidiu a afirmar que se tratan de visitas moi especiais e que as recomendan a todo o mundo. Bueno, pois quero darlle os parabéns aos organizadores, por un lado, por suposto que ao museo e aos voluntarios que se prestan a este tipo de visións, porque non cabe duda que nos ofrecen unha perspectiva completamente diferente. Obras que xa coñecías, obras que, bueno, das que tiñas certos datos, pero que a través destes lecturas diferentes, bueno, pues amosan e descubres aspectos completamente novedosos e moi interesantes. Bueno, pues a mí me ha encantado la valoración muy positiva de llevar a las personas pues una relación de la vida cotidiana con el museo. O sea, lo que me ha gustado muchísimo es la sensibilidad, del sentimiento, la realidad, de que todos los días escucho la radio, de que voy al cine, de que voy al teatro y de repente que esos personajes nos hayan enseñado pues su vida diaria a través de un cuadro. Dende este luns se poden anotar de balde nas derradeiras visitas cruzadas en gabinetedidáctico.museo@depo.es. Serán este domingo, 28 de maio, ás 12 da mañá. Os protagonistas nesta ocasión, a escritora Iria Collazo e o dramaturgo Kiko Cadaval.